persoas con enxeño especial, dispostas a usaren o maxino para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve e sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiran as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así van para inventar, non paran nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Vaites, aínda non chegou? Pois ata que chegue, vouno sustituir, de acordo? Veña. A ver... Hoxe vou vos contar... Que historia vos podería contar logo? Non tes nin idea? Non, ti non sabes todas esas historias bonitas do mestre, as dos sabios, dos inventores, que foi iso? Oh! Vídeme! Vídeme! Que quererá facer? Ai! Que vehículo tan curioso! Parece unha caixa con rodas. Pero ser é un coche, e anda. É unha pota vella. Que grande invento! Transformou a vida desde hai miles de anos. Miles de anos, o coche. Non, muller, falaba da roda. Antes de inventar o coche había que inventar a roda, non é certo? E iso foi hai máis de 5.000 anos en Sumeria, no Oriente Medio. Arre, vamos, arre, arre. Veña, a ver, vamos alá. Que rápido vai moi rápido. É un grande invento. Ben, imoslo contar ao xefe, seguro que nos dá unha recompensa. Cortas unha viga de madeira en rebandas, fixanse a unha plataforma e dan voltas. E cun burro vai a moita velocidade. E con 2 burros... Ah, interesante. Imos probar. Se resulta, levades unha recompensa. Se non, dixestes unha viga. Sí, sí. Miña, arre, arre, arre. Ei. Pasoulle algo, xefe? Que os leven daqui. Rodas cadradas, non tiñan nin idea. Os carros con rodas utilizábanse con burros, con cabalos, con bois, con cebras, pero desde había tempo a xente soñaba cun carro con motor. Xa Leonardo da Vinci. Os resortes poderían facer que as rodas virasen. E ao mellor Pero Leonardo esquecerá ese proxecto, como vai esquecer moitos. O primeiro automóvil será o remolque de vapor de Quiñón.
Uns anos máis tarde, o escocés William Murdoch construirá un coche de vapor. Oh, é o demo que me persegue! O francés Lenoir inventará o motor de explosión. Xusto ese non vai ser moi práctico. Uns anos máis tarde, un alemán, Nikolaus Otto, Señor Landen, aquí ten o motor que vai revolucionar o mundo. Parécelle, señor Otto. Estou seguro, é o primeiro motor de explosión. De explosión. Sí, señor, de explosión. Xa verá. Agora, unha chispa eléctrica vai provocar a explosión do combustible mesturado co aire. ese será o primeiro motor da explosión, e chamabas así porque a explosión dunha mestura de gasolina e de aire provocaba o movimento do pistón. O primeiro triciclo con motor fabricouno o alemán Karl Benz, e o primeiro coche de verdade, o seu compatriota Gottlieb Daimler. Ese será o comezo dunha era extraordinaria. Empezan a construir coches por todos os lados, algúns máis bonitos que outros. Botádelle imaginación. En Francia o Peugeot Quadriga, Panhard Elevasor e Delahaye. En Alemanha o Benz Milord, en Francia outra vez o Renault e o de Dion Bouton. En Italia o Fiat 3 cabalos e medio. En Inglaterra o Bosley e o Rolls-Royce Silver Ghost. Ah, que luxo, que beleza. Ai, eses coches tan magníficos recórdanme a toda unha época. A vos non vos pasa? Ah, se aínda non nacerades. E eu tampouco, de feito, ou polo menos penso que non. Eran obxectos moi caros e reservados para privilexiados. Todo iso vai cambiar grazas a un home, o fillo dun granxeiro que naceu nos Estados Unidos, Henry Ford. Ides ver. Ah, mira, papá. Que faz, Henry? Soñas experto? Paréceme que dentro de pouco xa non vai haber coches de cabalos nas cidades. O futuro é o coche con motor. O cabalo non o van sustituir nunca, Henry. O vapor non é nada práctico. Mira. Que, Henry, veste cortando leña na vila? Non chai nada como a un bo cabalo. Ten que haber outras maneiras de que un motor funcione, papá. Henry, Que, papá? vou a Detroit. Queres vir comigo? Oh, sí, papá. Vaites, Henry. Estás feito un mozo. Escoita, teu pai e máis eu temos que falar. Vai ver o taller entre mentres. Así distraeste. Nos imos despois. Sí, señor. Iso que é? O chifre dunha máquina de vapor. E non funciona. Pois claro que non, senón non soplaría como estou soprando. Podo ver, señor. Ai, aquí temos outro listo. Oh, Vaites, fillo, parece que se che dá ben a mecánica. Intento, señor. Ven comigo, quero che ensinar unha cousa. Unha máquina de vapor. Trouxome a un cliente, non sei por que non funciona. Pódela mirar ti. Podo, señor. Oh! Mira para aí, manda truco. era fácil, eu tamén o podía facer. Podías. Hai 10 días que che digo que repares. Oiches, fillo, ti que queres facer na vida? Un coche con motor, señor, con motor de explosión. Teño oído falar del, din que pode funcionar. Ah, sí, señor. Ata fixen un debuxo. Escoita, William, a ti o rapaz faiche moita falta na granxa. Pois claro. Merquei un terreo moi grande que lle penso deixar para que teña unha granxa de seu.
É que, mira, dáselle moi ben a mecánica. Se quere quedar comigo, collo. Ai, veña, papá, por favor. Na mecánica non hai ningún futuro. Pero se ti queres probar, proba. Sí, moitas grazas, papá. Unha cousa, señor Flower. Sí, Henry, escoítote. Para facer o meu coche, teño que aprender algo de electricidade. Ofreceronme un traballo na central eléctrica, na de Edison. Non lle importa que... Por suposto que non, fillo. Se queres volver para aquí, sempre serás benvido. Henry, hai unha avaría eléctrica en Cas dos Begli. Anda, vai correndo. Henry, hai unha avaría na casa dos Hicks. Xa vou. Ai, esqueceume, señor. Teño que casar. Estánme agardando. Ai, esa cabeciña, vai, anda. Ás veces penso noutras cousas, señor. Pero, home, esa non é unha cita a que se debe faltar. A reparación xa vou eu, non te preocupes. Ah, sí. Henry, Henry. A cea xa está. Xa vou, querida. Henry. Sí, sí, xa vou. Henry, o pavo de Nadal xa está. Xa vou, querida. É o teu motor. Necesito que me axudes. Cando eu che diga, botas gasolina gota a gota aquí. Veña, agora. Funciona! Xa podes parar. Agora vou construir un motor de 2 cilindros e un coche. Que orgullosa estou, Henry. Non lle contes a ninguén, aínda non. Quero estar seguro do que fago. Henry, Henry. Xa vou, querida. Henry, a cea. Xa vou, querida. Clara. Clara, ven ver. Que maravilla. Vou no probar. Ai, non pasa. Pero teño que sacar daqui. A ver. Clara, Edsel, vide. Ímosllelo ensinar. Vamos alá. Oh! Eu no automóvil non creo non hai nada que poida substituir o cabalo. Completamente de acordo, querido amigo. Parece que o automóvil pode funcionar. Sí, pero asusta os cabalos. Pero é máis limpo. Non, por favor, non pode ser. Pero que... Deus santo. Señor Ford, estamos pensando en construir unha fábrica de automóviles. Queres ser un dos nosos? Será un placer. O freo non é potente dabondo. E logo que, señor Ford? Aínda non está preparado ese coche? Non, señor. Hai que facer máis probas para fabricar unha máquina que sexa segura. Xa perdeu 3 anos e nós xa gastamos moitos cartos. Está despedido, señor Ford. Pois penso que se van a arrepentir. Clara, estánse nos acabando os cartos. Pois deixamos a casa e imos para a de meu pai. Vou no conseguir, Clara, prométocho. Estou acabando o coche de carreiras. Eu confío en ti, Henry. Vamos. E aquí temos o acontecemento da xornada. Estamos orgullosos de recibir en Detroit a Alexander Winton, campeón de velocidade automobilística a 80 km/h. E o seu automóvil conta con 70 cabalos. Sí, señores, 70 cabalos. Enfrontándose a Alexander Winton, temos a Henry Ford co seu coche de 26 cabalos. Un coche original cun motor dianteiro. Boa sorte, señor Ford.
A ver, señor Ford, listo para se enfrontar ao señor Winton? Sí, un momentiño. O tempo que lle faga falta. Espero que polo menos de arrancado, señor. Estou listo. Moi ben, señores. Adiante! Vamos alá. Sétima volta. Ford segue detrás, pero parece que vai alcanzar a Winton. Winton pisa a fondo a súa máquina. Ese coche tan potente ves atacado polo pequeno Ford. É David contra Goliat cando entramos na última volta. Ford ponse á mesma altura. Adianta. Adiantouno. Sí, señores, púsose por diante. Oh, que subense, que loita, que loita. Increíble. Ford, un mecánico humilde ganou coa súa máquina pequena. Ford, pero onde se meteu? Eu invisto $1000. Eu 3000. 200. $50. $5.000, señor Ford, para ser accionista da súa sociedade. E agora, a traballar. E todo pasou hai pouco máis de 100 anos. En América xa había estupendos Cadillacs, Oldsmobiles, pero en Europa tamén se empezaban a fabricar coches bonitos. O Mercedes de Dion Bouton, Renault, Peugeot. Ford quería fabricar un coche para todo o mundo, pero non faltaban os aproveitados. Señores, acabo de registrar a patente do motor de explosión. De agora en diante nos Estados Unidos ninguén vai poder fabricar un coche sen me pagar os dereitos. Van ser moitos cartos. Señor Ford, unha catástrofe. Un tal Selden registrou a patente do motor de explosión. Vai haber que pagar dereitos, ímonos arruinar. É ridículo. Foi un francés, o señor Lenoir, o que inventou o primeiro motor de explosión hai máis de 40 anos. E despois mellorouno hai 20 anos o alemán Otto. Selden non ten dereito ningún. A competencia era cada vez máis grande. Máis de 150 fabricantes querían facer coches e en Nova York preparaban un gran salón do automóvil. Onde está o sitio para expoñer o coche de Ford? Non forman parte da nosa asociación. Non hai sitio para vostedes. Non ten dereito a rexeitarnos decisión do xuiz. Daquela veña canda min voulle ensinar o sitio. Este é o sitio. Outras dúas ou tres voltas e xa está. Meteunos no soto, non vai ir ninguén. Claro que sí, amigo Kulik, porque imos bater a marca mundial de velocidade. Eu conduzo e ti vas no chasis. Hai que inxectar gasolina a presión rapidamente para ganar potencia. Preparado? Sí. Adiante! Unha milla en 39 segundos. Iso ven sendo 145 km por hora. ¡Increíble! Merquen o xornal! Récord de velocidade de Henry Ford! Merquen o xornal! 145 km
quilómetros hora. Merquen o xornal. É o For, onde está o For? O Ford T, o primeiro coche fabricado en serie, vai ser o modelo máis popular do mundo. Vanse vender millóns e millóns de vehículos durante 20 anos. Escoita, Fran, imos facer outra carreira, a máis longa que se fixo nunca nos Estados Unidos, do Atlántico ao Pacífico. Levaremos 2 coches e ti vas conducir un. Eu non podo, teño que testemunhar no xuízo. Moi ben, Henry. Escoitámolo, señor Ford. Pois verá, señoría, o motor de explosión inventou nun francés hai medio século. A presión sobre o pistón xa non a exercía o vapor. O señor Selden non inventou nada. Falso, falso. Xa está, xa pode tirar. A Twin Falls vaise por aquí. Vai, pero con este aparello non chegarán na vida. Por aquí vaise para Twin Falls. Non, é polo outro lado. Falta gasolina. O que? Aí ven un dos nosos, mira. Oh. Hey! Sí, adiante, vai ser máis prudente. Moi ben. Adeus, boa viaxe. Seattle é a próxima parada, señor. E o vencedor é o Ford modelo T. E Ford comezou a fabricación para todo o mundo. Vendemos 250.000 coches nun ano. En 2 anos baixamos o prezo a metade, de $1.000 a $500. Agora propoño dobrarlle o soldo aos nosos traballadores. Impensable. Somos unha empresa, non facemos obras de caridade. Os cartos teñen que ir para os accionistas, non para os traballadores. Señor Dodge, nós xa temos moitos máis cartos dos que necesitamos. Aquilo foi unha auténtica revolución. Os traballadores, e non únicamente os xefes, ian sacar proveito da industrialización. Os Ford vendíanse como churros e valían para todas as clases de usos. Iso é bonito. Pois sí, Fran, xa vendemos 10 millóns do modelo T. Mantiven o que dixen, porque todo o mundo pode mercar un Ford. Aquela era a época gloriosa dos automóviles. Os felices anos 20, mirade que maravilla. Mercedes-Benz, Duesenberg, Hotchkiss, Rolls-Royce, Lancia, Hispano. Moi bonitos non son. Nin moi rápidos. Nin moi rápidos. Escoitade, no 1927 o Golden Arrow alcanzou os 370 km por hora. No 1970 o Blue Flame superou os 1000 km por hora. Dixen ben, máis de 1000 km por hora.
E se o coche forma parte dos nosos costumes, Henry Ford tivo moito que ver. Por suposto, tamén provoca vos atascos, pero... Que lle queredes? Iso tamén é o progreso. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour l'homme, n'en est qu'au début de son roman. Les